A Ribeiriña o Conchido vivirá as súas segundas festas. Alicarase a xornada do 7 de xuño aos traballadores de la Onza de Oro e a música tomar o protagonismo ata a madrugada. O pasado ano a nova asociación veciñal da Ribeiriña o Conchido recuperou as festas no lugar e este ano non ia ser menos. A aldea desfrutará o vindeiro 7 de xuño da segunda festividade local, unha xornada especial na que as homenaxes e a música terán un especial protagonismo. O igual co ano pasado, renderemos homenaxe ás tantísimas persoas que formaron parte dunha institución que baixo o noso punto de vista marcou un antes e un despois tanto na nosa aldea como no sector conserveiro na Comunidade Autónoma de Galicia, aos milleiros de homes e mulleres que traballaron en la Onza de Oro. Nunca me cansarei de dicilo, somos quenes somos grazas aos nosos antepasados e sen dúbida esta xente merece unha homenaxe que este ano tamén contará cun vídeo emotivo con fotografías daquela época. Antes desta homenaxe terá lugar o pregón, que este ano será a cargo de Xosé Anxo Tato, que é un veciño que naceu e se criou aquí e que, bueno, sinte a aldea tanto e inclusive máis que a nós. E despois da homenaxe do pregón será quenda da música. Actuará o grupo de Cuncas, para seguidamente dar paso a 3 DJs que amenizarán a sesión da tarde ata o comezo da sesión nocturna, onde actuará o grupo Leite con Galletas, a Orquesta Gran Parada e a Discomóvil Chocolate para poñer fin a este día. Ademais, teremos tamén hinchables e postos de maquillaxe para os máis cativos ao longo do día e pulpeiro churrasqueiro para que as familias se podan acercar ata aquí e xantar coas familias. Polo que a actividade non faltará ao longo de todo o 7 de xuño na Ribeiriña o Conchido. Comezará en torno ás 12 do mediodía e, bueno, a nosa idea é que a xente xa quede aquí ata a noite, ata a madrugada, se é posible, ata, bueno, ata neste caso, ata que nos den o permiso da festa, pero, bueno, será en torno ás 4 ou 5 da mañán, así que, sí, un día cheo de troula, onde, bueno, queremos que a xente veña, que disfrute, que coma coas familias, que, bueno, que sexa un día de xuntanza onde todos os disfruten, sobre todo a xente daqui da aldea. O ano pasado, centenares de persoas achegáronse ata o campo da festa e agardan que este ano máis veciños animen a participar e a desfrutar. O ano pasado a verdade é que sobre todo pola noite non nos acompañou o tempo e este ano, bueno, esperemos que as condicións meteorolóxicas sexan favorables para a celebración do acto durante todo o día. Bueno, esperamos a verdade que máis xente, porque, bueno, o ano pasado a verdade que hai moita xente que non se enterou da homenaxe que llevamos facer aos traballadores e traballadoras de la Onza de Oro, entonces, bueno, xa sabemos como vai isto, a voz córrese dun ano para outro, e esperamos que este ano, pois, toda esa xente que o ano pasado quedou sen vir, poda achegarse ata a zona e desfrutar. Destaca a homenaxe que se fará aos traballadores de la Onza de Oro, persoas que chegaban de diferentes concellos da comarca e que foron claves no desenvolvemento da Ribeiriña. Unha conserveira que no seu día era líder, era unha marca importantísima por aquel entonces, e, bueno, como dicía antes, penso que toda esa xente que axudou, bueno, a que a Ribeiriña tamén sexa coñecida a día de hoxe, pois, merece esa homenaxe. O vindeiro sábado 7 de xuño, a Ribeiriña o Conchido vivirá a segunda edición da festa impulsada pola Asociación Veciñal, formada por unha decena de integrantes.